A mí me parece que o tema debe ser é moi interesante e moi actual. E que, ademais, permite moitas opinións diferentes, moi diferentes. Presente, Home, isto sí que é sorpresa. será porque falo eu, entón. Europa. Es el futuro de Europa. Es el padre Zeus que la quiere volver a adaptar. Es la Meloni. El padre Zeus que la quiere volver a adaptar. O Orbán. Es Orbán que ha venido. Non son raptar, joder. Joder también. Va a ser al actor, joder. Exacto, por eso. Bueno, o tema é o seguinte, é dicir, para falar deste tema de presente e futuro de Europa, Nico. Aprovecha para comer ahora porque después no vas a comer. temos a Nicolás González Casares, que polo que me lín e me contaron que é eurodiputado no Parlamento Europeo, diputado polo PSOE, está integrado no grupo Alianza Progresista, Socialista e Demócratas, que das áreas en que desenvolve o seu traballo, si non é verdade, me contradices, son, digamos, as áreas de sanidade, de industria, de investigación, enerxía e pesca. Eu te digo como podes atender a tantas cousas, pero bueno, eso non quero Vamos a explicar. Exactamente. Entonces, me parece que sería moi interesante que entre Nicolás e a nosa colaboración todos saliéramos de aquí sabendo un pouquiño máis da realidade actual da Unión Europea. Por lo menos eso, saber un pouco máis da Unión Europea que, desgraciadamente, a ciudadanía ignora bastante. Entonces, Pues no puedes. o meu papel vai ser como o de moderador, si vos vou pedir que fagamos un esforzo grande de non interferir uns en outros, porque, bueno, sobre todo os que temos determinada edad temos esta tendencia, non? De que queremos falar sempre estas cousas. Eu vou intervir moi pouco, simplemente dar voces. Si remato dicindo que me atrevín a traer tres libros, tres textos, porque si algún quere ampliar conocimientos como a Unión Europea, me parece que son moi importantes. Un é o texto da Constitución Europea, outro é unha visión para min, un dos mellores economistas que hai no mundo actualmente, que se chama Stiglitz, e outro de Samir Amin, que según me conta aquí Nicolás, pues formou parte do grupo parlamentario. Pois tú a punto. Na lista, foi na lista. Tuvo una lista. Na lista do PSOE. É dicir, que axuda un pouco a entender a Europa que é no mundo en que nos vivimos. Dito isto, doulle paso a Nicolás, que é o que realmente é o protagonista, non eu. Bueno, primeiro, darvos as gracias por a invitación, por esta invitación. Lo que parece, non, esta é, digamos, un formato de debate moi europeo, e é que no Parlamento Europeo moitas veces os debates fanse, digamos, este tipo de debates fanse comendo, vale? Entonces, todo o mundo come, mentras o ponente fala, e o ponente come, mentras o resto fala. Esa é tamén unha das sistemáticas habituais, pero sobre todo darvos as gracias de participar, non? Como collo esa invitación, o problema fundamentalmente son os tempos, porque a veces é complicado a veces ter tempo para participar en cousas nas que me gustaría. Toca viaxar moito, ahora mesmo acabo de chegar da viaxe, non? Dali de Bruxelas. En primeiro lugar, bueno, vou facer como unha introducción de alrededor de 10-15 minutos para que logo todos vamos a falar, porque eu creo que está ben que eu fale, pero sin quedanzas falarei máis ou menos da miña visión, pero supoño que cada un de vos terá unha inquedanza, unhas determinadas inquedanzas, e logo podemos introducir ese debate. Eu cheguei ao Parlamento Europeo, como ben dices, no ano 2019. E cando cheguei, pois, me dicían, bueno, aquí tranquilo, vas ir facendo legislación, isto ten a súa complexidade, parece que non, pero se traballa bastante, moita xente non entende isto, damos a impresión que como queda longe o Parlamento Europeo, que moita xente pensa que ali non se traballa, logo
hai xente que traballa máis e traballa menos, como en todos os lados, pero bueno, ti tranquilo que isto vas aprendendo. E cheguei, en 2020 houve unha pandemia, logo veo unha crisis enerxética coa guerra, a guerra continuou, ora chega Trump, temos unha de defensas, aranceses, é dicir, que desde aquelas casi todo o que vivín foron situacións de crise e de respostas á crise, non? E isto, quería decir que a mí non me ven mal. Non me ven mal no plano individual, porque son enfermeiro de emerxencias. Entonces, bueno, pues, aprendí hai moito tempo como se reacciona ante a emerxencia, e veume ben na pandemia, sobre todo porque non había ninguén de saúde na Delegación Socialista Española, podeme encargar diso, e ademais logo veu unha crisis enerxética, e eu son, digamos, a voz socialista en enerxía, de tal xeito que tamén, pois, veume ben, e fixemos, por exemplo, a reforma do mercado eléctrico. A reforma do mercado eléctrico europeo fixena eu entre os anos 23, 22 e 24, tal? Desde o Parlamento Europeo. Fui un oponente da reforma do mercado eléctrico. As novas normas son miñas, por así decir. En saúde tamén traballo. A saúde, esta comisión que fala de saúde é nova, antes non existía, foi a raíz da pandemia. E logo a pesca, evidentemente, como galego, pois sempre que ter un ollo na pesca. Antes estaba acompañado unha compañera andaluza na nosa delegación, pero ahora son eu solo, non? E é difícil, claro que é difícil compatibilizar os temas, pero para eso hai que ter os equipos e ter xente boa traballando contigo que mastiguen os temas fundamentalmente no ámbito técnico. Quero decir que teño un equipo ademais 100% galego, que algúns acúsame de mirar solo pola casa e tal, é normal, hai ter equipos de diferentes sitios, incluso de diferentes países. O meu é 100% galego, casi todo concentrado no eixo Santiago no Haya, vou dicir, entre Arousa e Santiago está todo localizado o meu equipo. Por lo tanto, é galego, incluso moi así, moi dunha zona de Galicia, non? Da Santiago Canarias. Ben, o que está ocurrindo agora, vou facer un pouco de memoria. Tiñas aí un libro de Stiglitz sobre o euro. Nese libro rátase moito vivido na crise financiera, que foi unha resposta europea, desde logo que para todos, creo que non foi, non entendemos como unha resposta xusta. Todos consideramos que a resposta europea á crise financiera foi unha resposta incluso discriminatoria para os países do sur. Sentimos un trato que posiblemente non era aceptado tamén con o goberno de España durante uns anos, que non entendía, Mariano Rajoy, que decirlo, non entendía para nada o funcionamento da Unión Europea, e máis, evidentemente, non sabía inglés, en un Consejo Europeo sin saber inglés, perdes moito do que ali pasa, que se traduce no momento, perdes moito do que ali está pasando. Sobre todo porque non podes facer corrillo nos intermedios das negociacións. Hubo ese momento entre a crise financiera e a pandemia, onde a Unión Europea tratou de recuperar as estruturas, e chegou a pandemia, unha crise brutal, onde houve que parar toda Europa, facer frente aos graves problemas que supoñían parar a economía dentro dun continente, e aí, desde logo, sí que hai que decir que a resposta foi completamente diferente. Foi unha resposta onde houve unha solidaridade, unha clara solidaridade europea, que os países que antes sufrimos os danos da pandemia recibimos máis solidaridade que os que sufriron despois. Isto é importante dicilo, é dicir, Italia e España saíron beneficiados, por exemplo, do Fondo de Recuperación de das axudas, tamén porque foron os primeiros que sufriron os danos, e aí conformouse o reparto de fondos según o que pasou no primeiro ano, pero logo no segundo ano, por exemplo, en Bélxica foi moito máis profundo que o primeiro, non? É dicir, e aí beneficiámonos bastante, e creo que hoxe en día tamén vivimos en parte unha bonanza económica produto de aproveitar as circunstancias. Desde logo a resposta non foi a mesma. Por exemplo, a resposta da vacinación foi unha resposta totalmente solidaria, unha vacina para todos os europeos e europeas, independentemente de onde viviran, independente da súa condición socioeconómica. Eso é unha forma de dicirlle ao mundo que entendemos que os valores europeos de solidaridade e igualdade eran importantes, non? E garantizouse, tanto que a veces a solidaridade non chegou tan afora, desde logo desde dentro sí que a topamos.
Pouco despois sufrimos a brutal invasión de Ucrania por parte de Putin, que volveu poñer patas para arriba todo o entramado da Unión, sobre todo con algúns países que sinten dunha maneira máis acusada o risco de estar cerca de Rusia. Igual aquí non sentimos do mesmo xeito, pero hai moitos países que desde logo teñen ese temor. E, consecuencia diso, tamén houve unha crise enerxética con os altos precios que derivou tamén unha crise inflacionaria, é dicir, houve unha recuperación do consumo despois da pandemia, pero eso veu acompañado tamén esa recuperación do consumo con aumento dos precios da enerxía, o que deu lugar a unha espiral de inflación que chegou aos alimentos e que todos vivimos, non? E que incluso, bueno, pues aquí en España controlouse antes, fundamentalmente porque fuimos capaces de controlar os precios da enerxía a través dos precios da electricidade, e iso tamén unha das ventaxas de España nestes últimos anos, adiantarse a situaciones e buscar as oportunidades que hai en Europa. Creo que neste caso sí que vou falar ben do meu goberno, como non pode ser de outro xeito, pero creo que é evidente que o papel xogado polo goberno de Pedro Sánchez nestes últimos anos, con actores destacados como Nadia Calviño, agora Teresa Rivera, pero o propio Pedro Sánchez foron capaces de saber o que estaba pasando, adiantarse, colocarse a tempo, e con eles mesmos, pois tamén no Parlamento Europeo fomos colocando para dar resposta a estas necesidades. A presidenta do Grupo Socialista Europeo, a miña compañera Che García, española, o segundo grupo da Cámara, leva xa desde o 2019 sendo presidente do Grupo Socialista Europeo, é española que ten, é dicir, a persona despois do presidente do goberno que ten un fío directo coa presidenta da Comisión, de tal xeito que iso permite tamén engrasar as respostas e facilitar moitas negociacións. E desa crise enerxética, desa resposta europea á guerra de Ucrania, pois fomos derivando, capeando o temporal, por así decirlo, tratando de solucionar os problemas moi graves de desigualdade que tamén se estaban producindo entre Estados membros, de dar saída a ese plan de recuperación, que xa digo, creo que foi un alivio, e que tiña un elemento que é fundamental e que eu creo que é o gran cambio de paradigma da Unión Europea neste principio de século, sobre todo a partir do ano 2020, que é de facer un gran fondo cunha débeda mancomunada, é dicir, facer unha débeda europea, crear unha débeda europea para financiar pois investimentos. E isto nunca se poderá facer, claro, que é unha crise tan profunda que fixo reaccionar a Unión Europea neste sentido, xeito que, bueno, pues, o risco era compartido por todos, e ese risco tamén compartido por todos axudaba a determinar claramente que había unha solidaridade entre os diferentes Estados membros que non ocurrira na crise financiera. Creo que aí, pues, outros países como Alemania, que na crise anterior non fora nada generoso, non egoístas, e os nórdicos, creo que neste caso demostraron que sí que tiñan uns valores europeos. Por lo medio, a Unión Europea vía traballando en elementos clave, políticos clave. Para min, creo que o proceso de transición enerxética e ecolóxica, que eu vengo traballando tamén desde que cheguei, é algo fundamental para entender a Unión Europea nestes últimos anos. O Pacto Verde Europeo é a única estrategia de crecimiento posible e competitivo para unha Europa que non ten combustibles fósiles. Por tanto, o fortalecemento das enerxías renovables, o profundizar nesa transición ecolóxica, o aforro de enerxía é tamén fundamental para a competitividade europea. E boa parte das tensións que agora temos, fundamentalmente con Rusia e Estados Unidos, veñen derivadas tamén desa transición ecolóxica, dunha Europa de 27 Estados membros que quere deixar atrás os combustibles fósiles que lle compramos a outros lugares do mundo que supoñen un grande negocio para moitos outros países, e que nós vayamos reducindo a nosa factura implica tamén que outros reciben menos ingresos. O xe mesmo, bueno, en uns días salían de Economist, pero se recollía a prensa española como España, bueno, é o país da Unión Europea que máis está medrando, e explicaba fundamentalmente por dúas cousas. Bueno, o turismo está claro que é un factor importante, pero hai outros factores que non eran tan habituais na nosa economía. E o primeiro é
ter unha posibilidade de descarbonización que nos dá cada megavatio renovable, cada kilovatio renovable que producimos, significa que temos que importar menos enerxía. É dicir, estamos drenando menos cartos españois, galegos, a outros terceiros países, o cal axuda a equilibrar a nosa balanza comercial e fainos tamén máis autónomos, máis independentes e máis competitivos, sen dúbida. Iso está ocurrindo a unha boa velocidade. Poderemos ir máis rápido, sí, pero está ocurrindo a unha boa velocidade e explica tamén a atracción de investimentos a España e que eso dé un plus a nosa economía. E a outra é a incorporación de inmigración. Probablemente as políticas españolas de inmigración sesan, non vou decir as máis tolerantes, porque quizás esa non sea a palabra, pero sí as que buscan acoplar mellor as persoas migrantes ao país que recibe. En grande medida porque hai unha emigración, hai que decirlo, moita é latinoamericana, que cos cuestións de idioma pois teñen máis fácil a acollida no noso país. Isto é moi simple non de entender, non? Pero España medrou nos últimos 10 anos 3 millóns de habitantes. E isto só se explica, pois, por migrantes chegando a este país e cubrindo ocos no mercado de traballo que os españoles moitas veces non queren cubrir, non están dispostos a cubrir, pero que serán economía, serán cotizacións a seguridade social, serán consumo e serán novas demandas. Tamén creo que parte do problema da vivenda que se vive en moitas cidades ten que ver coa chegada de moitísimas persoas que queren progresar e que teñen demandas que antes unha demanda que antes non existe. Eu creo que, nese punto, pois España está sabendo reaccionar, pero con moitos problemas tamén internos no ámbito, por exemplo, do que mencionaba a vivenda. Por lo tanto, é unha Europa que algúns ven que se move lentamente, e é certo que temos uns procesos de decisión que son máis lentos que nos outros países. En Europa non pode haber un Trump que diga mañan tarifas para ti, mañan mitad de tarifas para ti, mañan... Eso, desde logo, non o temos, nin o vamos ter nunca, porque o noso proceso de decisión é unha codecisión colexiada e necesita moitos consensos. Eses consensos implican lentitude, é dicir, debatir e debatir e debatir, pero tamén esa é a riqueza da Unión Europea, que eses consensos son produtos de maiorías que van falando, discutindo, transaccionando unhas cousas por outras. Isto é fundamental entender o que a negociación é continuada, é dicir, o proceso negociador da Unión Europea é continuo, é algo que nunca se para, que vai cambiando según a xeometría das forzas, por exemplo, no Parlamento Europeo, na Comisión, pero é continuo, e isto é outra forma diferente de tomar decisións, que é lenta, pero que é moito máis garantista. O que estamos vendo nos Estados Unidos, xa por non decir onde non hai democracia, onde, claro, son moi Putin é moi áxito tomando decisións, o Xi Jinping tamén é moi áxito tomando decisións. Non somos máis lentos, pero claro, temos uns procedementos que teñen que respetar tamén todos os valores e a soberanía, en algúns casos a soberanía dos 27 Estados membros, onde se producen tamén roces e friccións. Desde logo, sí que hai un aspecto moi negativo da Europa destes últimos anos, e é que están medrando os populismos e todos somos conscientes. Veíamos hai 15 anos como medraban os populismos a ultradereita en outros países europeos e pensábamos que aquí non iba a ocurrir. E agora, pois, xa o temos metido nas institucións e o Partido Popular incluso mete en diferentes gobernos. Por lo tanto, esta nova situación require tamén saber como reaccionar. E non, eu creo que ás veces vai nos costar atinar. Ben propagado tamén por as influencias externas, sin dúbida, por un fenómeno que é novo na sociedade, que son as redes sociais, que desde logo favorecen o conflito e a polarización. Eu creo que Europa tamén necesita unha reacción nese sentido, é dicir, proteger o proxecto europeo require tamén a veces de tomar medidas un pouco máis arriscadas nese sentido, no sentido non quero falar do control da información, pero sí da moderación da desinformación, que é algo que temos que empezar a pensar como abordamos iso sin restringir, desde logo, a libertad de expresión, que é un dos nosos valores fundamentales. Pero tamén quero decir que o proxecto europeo, a día de hoxe, se miramos o resto do mundo, onde quedan
onde hai tantas e tantas persoas que vivan en estado de dereito, con unhas normas comuns, con unhas libertades que son máis ou menos parecidas ou similares en case todos os países, con a base de estado de dereito, que salvo salvedades como a propia Hungría, pois desde logo é onde máis en risco está, pero claro, nós como estamos en España, en Portugal, sabemos cales son as nosas libertades, temos unha seguridade saindo ás rúas, temos, digamos, un estado garantista. Somos capaces de percibilo fundamentalmente cando sales ao exterior. Hai 15 días estaba en Colombia por unha conferencia sobre enerxía, e claro, aí daste conta, non, dos privilexios que temos simplemente na seguridade, en sair ás rúas, non? Xa non falo da educación, da sanidade, destas garantías do modelo social europeo, que moitas veces non nos decatamos de que sen o paraguas e o escudo europeo de todo o proxecto europeo sería moi difícil mantelas, non só en termos económicos, sino porque os vaivéns que teríamos políticos probablemente nos faríamos oscilar de extremos a outros. Neste caso, tratamos de buscar sempre unha liña tamén de consenso aos diferentes Estados membros. Por tanto, o que sí que teño que decir é que eu defenderei sempre este proxecto, porque creo que de prosperidade, de paz, libertade, agora mesmo somos o espacio máis grande do mundo de libertade. Os Estados Unidos xa estamos vendo que derivas están tomando, e iso tamén nos trae novos retos, non? Estamos no que se dá de chamar un interregno, onde hai dos bloques moi potentes tamén no militar, como son Estados Unidos e China, un bloque europeo que vive no medio e que ten moita potencia económica, porque somos un mercado tremendamente potente, pero non temos potencia militar, e ao lado temos un veciño que non teñe moita capacidade económica, pero si ten moita capacidade militar, como a Rusia, gobernada por alguén que realmente é unha tiranía, non? E que non lle gusta que os valores europeos poidan permeabilizarse hacia o que eran os seus satélites ou a propia Rusia, de tal xeito que eso produce os conflitos que estamos vendo nun afán tamén imperialista. Vivimos, por tanto, unha nova situación onde a seguridade é algo que se discute cada vez máis. A mí gusta falar máis de seguridade que de defensa desde o principio, non porque sou o presidente do goberno, sino porque traballo en temas de saúde. Tamén considero que hai aspectos como o suministro de medicinas ou o mantemento dos sistemas de saúde que son aspectos fundamentais da nosa seguridade. Creo que son fundamentais incluir eso tamén en termos económicos nas partidas presupuestarias de seguridade. O suministro de medicamentos é algo que pode estar en risco nunha crisis, e hai que tratar de ter esas garantías, pero ahora está claro que temos ese reto da seguridade. Parece ser que o paraguas que teñamos de seguridade de defensa de Estados Unidos, para eles non vamos ser prioritarios, por lo menos nos vindeiros 4 anos, e temos que tomar decisións. E aquí é outro das encrucilladas europeas que estamos vendo. Como respondemos a iso? A resposta é investir máis. Probablemente teñamos que investir máis. Tanto como algúns queren? Probablemente non. Pero sí que debemos ter unha capacidade, polo menos disuasoria común, que nos permita afrontar algúns dos retos con garantías. E volvo o da solidaridade co sur que vivimos durante o plan de recuperación. Durante o plan de recuperación, é certo que no sur probablemente seguimos gañando, non? Os países do sur foron bastante solidarios, siguen sendo, porque o plan ainda non se acabou, non? Pero eu agora percibo como compañeiros de Rumanía, de Finlandia, dos Bálticos, de Bulgaria, é dicir, de todos os países, de Eslovaquia, incluso hasta de Austria, pois teñen certo temor. Teñen un temor fundado de que eles non teñen que escarbar moito no seu pasado para sentir o dominio dunha Rusa imperialista, en algúns casos como son os bálticos, onde a fronteira é unha liña imaginaria, non é nin física, non é ningún río, non é unha cordillera, cruzas dun lado para outro con total facilidade, o mesmo en Finlandia, non?
e hai que comprender que tamén neses países ora teñen un temor fundado, a mesma Polonia, un temor importante, e eles están requerindo tamén dunha solidaridade tamén que ten que expresarse nunha resposta europea de seguridade e defensa, que veremos tamén como se conforma nos vindeiros tempos, se hai a través dun fondo común, débeda común, a posibilidade de gastar sin que compute como débeda cada Estado. Desde logo, sí que require facer un esforzo europeo con todas as implicacións que iso conleva, porque, sen dúbida, isto costa cartos, pero tampouco poden ser cartos que se drenen tamén cara a outros, como, bueno, estamos vendo estes días esta polémica, non, da compra de armas a Israel, da fallida ou non compra de armas a Israel. E ese é un dos puntos negros tamén, este último, da resposta europea ás diferentes crises, a crise humanitaria de Gaza, o xenocidio, ao meu entender, que está ocorrendo en Gaza, non está tendo unha resposta unitaria europea. E isto que en España temos bastante consenso, ainda que antes a dereita estaba neste consenso de condenar a Israel polo de Gaza, e agora vemos como se está apartando e non fala deste tema. Eu creo que desde a esquerda deberíamos tirarlle o anzuelo máis e someterlos a esas contradicións, pero países como España, Portugal, Italia, Irlanda, a mesma Bélxica, sí que a cidadanía ten un posicionamento moi claro a favor de Gaza. Pero ti falas cun alemán de esquerdas e non ves ese posicionamento tan claro como temos nós, non? Posiblemente polo produto do pecado original, é dicir, o que fixeron no nazismo, pero non só os alemáns, tamén outros países, é dicir, na mesma Rumanía, nos países do oeste, vemos como non hai unha resposta como a que nos esperaríamos. E aí non hai forma de facer consensos. E, ademais, a ultradereita pois é claramente sionista. O Partido Popular Europeo non é tan claramente pro-israelí, pero ten faccións do Partido Popular Europeo que son moi solidarias co goberno de Israel, co cual, coas xeometrías que temos agora, produto tamén do crecemento dos populismos, están provocando isto. E, por último, para antes de empezar o debate, quería lembrar tamén a importancia dos resultados das eleccións europeas. Non é que das eleccións europeas. É dicir, na pasada legislatura, os grupos do centro, por así decirlo, amplio centro, desde o Partido Popular, os liberais, están sobre todo de Macron, os verdes, os socialistas, entonces, solo deses tres grupos xa tiñamos a maioría do Parlamento. Agora, só con eses tres grupos non chega. Entonces, aí, solo dúas formas de facer maioría. O desde o PP hasta a esquerda, é dicir, non hai que chegar á esquerda de Podemos, nin de, decir, hasta nós, vamos a decir, socialistas, verdes, liberais, PP, damos feito unha maioría todos xuntos, que se chama a maioría von der Leyen, a que fixo a presidenta von der Leyen, pero nós, desde a esquerda, non temos alternativa. Nós antes, socialistas, liberais, verdes e a esquerda, puramente dita, tiñamos a posibilidade de facer unha maioría alternativa ao PP. Hoxe en día non existe. Todas as maiorías pasan por Partido Popular Europeo, que sen medrar moito, prácticamente medrou moi pouquiño, aproveitou a relación de forzas e os cambios na ultradereita. Por tanto, o Partido Popular Europeo tamén se pode apoiar na ultradereita para sacar cousas adiante. E esta amenaza, aínda que nos grandes temas non o está facendo, sí que fai nos pequenos temas no día a día no Parlamento Europeo. De tal xeito que sempre amenazan, a hora de conformar e de negociar, coa posibilidade de que teñen alternativas para chegar a acordo. E isto como están utilizando? Pois para tratar de volver atrás certas cousas, como a transición ecolóxica, como algo tan simple como o consenso sobre o lobo que estamos vivindo en España, non? Que vamos a meter esta semana. É dicir, algunhas cuestións que se fixeron nos últimos 5 anos de Ursula von der Leyen, que é do Partido Popular Europeo, pero que eles mesmos non estaban conformes coa presidenta da Comisión Europea, porque se apoiara moito en socialistas, verdes e liberais. E iso dá lugar a un grave problema. Nós temos claro que hai que aillar a outra dereita, e así o facemos, e o Partido Popular Europeo divídese entre
algúns estados membros, algúns xente dos PP, como o PP español, que non lle importa nada negociar e pactar con a dereita, e outros partidos populares de outros países que están radicalmente en contra de facelo, como a CDU alemana, onde, bueno, pois é certo que acaba de formar un goberno e lle puxeron unha liña vermella, aínda que non unha liña vermella tan ben trazada como a que tiña trazada Angela Merkel. A liña vermella, pois, onde se lle fan concesións en inmigración, como estamos vendo, que copien en certa medida algunhas das solucións que Meloni está tratando de poñer en funcionamento en Italia, non? Esta migración, a resposta migratoria, creo que tampouco podemos estar conformes, desde logo, desde España. Pero, bueno, non me vou liar máis, non vou tocar todos os temas, porque sería interminable. Simplemente falar tamén da derivada galega. Eu creo que Galicia agora mesmo non se pode entender sin un enganche europeo, e calquera forza en Galicia, calquera forza que queira de verdade defender a Galicia, ten que ter unha visión europeísta. E eu creo que isto hai que terlo como principio. Europeísta crítica, non quero dicir que haxa que decir que sí a todo, pero hai que ter unha visión claramente e un enganche europeísta. Non se pode andar xugando co europeísmo sí, un día, mañán non, o día seguinte saberemos. Creo que ten que ter un enganche europeísta con criticismo, con capacidade de análisis, e tamén con respostas argumentadas e fundamentadas, e non tamén populistas como fai a ultradereita. Creo que iso é un dos retos tamén que temos en Galicia, enganchar a ciudadanía, pero enganchar tamén as institucións galegas ao que está pasando en Europa. Non quero dicir, por exemplo, a Xunta de Galicia é completamente reactiva e desenganchada, é dicir, non ten un máis mínimo liderazgo prácticamente en nada. Por qué? Porque salvo en cuestión de pesca, e agora nin eso, cando estaba antes de conseguir así, pois era capaz de influir, pero non é unha estrategia galega, por exemplo, no que ten que ver con a Unión Europea. É todo reacción desde o goberno galego. Algúnas forzas tratamos de adaptarnos, de facer influencia, pero claro, hai que estar ali e facelo ben. É dicir, non só de estar, hai que querer facelo, e iso non se está facendo, por lo menos desde a forza dominante de Galicia, que o ve como un lugar de oportunismo, de a ver se eu traído un cachiño de cartas para ali, agora vou protestar, fago unha foto, e dedícase fundamentalmente a iso. Pero, bueno, isto podemos debatir despois, se queredes. Nada máis. Gracias, Nico. É dicir, eu simplemente vou intentar resumir moi pouquiño os temas que falou Nicolás, e despois entrades vos, non? É dicir, me parece oportuno decir que a situación actual de Europa deriva de unha serie de situacións anteriores que chamamos crisis, a crisis financiera. Eu tamén falaría de outra cousa, que é a crisis do euro, por exemplo, o tema da pandemia, a guerra ucrania, que de alguna forma condicionaron a situación actual. Para min hai outros elementos, pero isto é fruto do debate. Entón, para min o importante, a ver se somos capaces, non sei se estás de acordo, é dicir, cal é o presente actual, que aquí Nicolás dou a súa visión de Europa, é que, digamos, como vemos o futuro de Europa. Eu engadiría, se Nicolás me permite, digamos, o impacto que pode tamén ter no presente, no futuro de Europa, a irrupción, pois, como dice Noam Chomsky, dun megalómano que fai de payaso, que se chama Donald Trump, non? Que intenta cambiar o orden mundial. Entonces, neste marco hai temas importantes. Por exemplo, é evidente que Europa, por exemplo, podo decir o que... Sí, obvio que penso. A ver, ti vai seguindo, a ver. Imos ben. É dicir, por exemplo, hai un tema, por exemplo, preocupante. Ya te enteras de que tienes aquí. No, el ponente é él, eu pasa que se me poñe de ver non podo calar, non me poña de mudo. É dicir, eu penso que hai un tema importante, por exemplo, a nivel económico, que o que hasta ahora era o motor económico de Europa, e Alemania está en crisis, unha crisis brutal, e eso condiciona, vos direi entre paréntesis que se jodan, pero e por outra parte, tamén, digamos, temos o tema da guerra de Ucrania, que non se dá arreglado e que condiciona, e digamos, o tema da inmigración, e despois tamén hai outro tema que me parece importante que podríamos tocar, que é como se toman as decisións na Unión Europea e como iso condiciona o futuro, é dicir, cales son as institucións, porque para mí que o futuro de Europa
Perdona, Nicolás, non te intento sustituir. No. Es decir, o futuro de Europa está moi condicionado pola estrutura institucional europea. Feito isto, pois corto, porque senón solto outra conferencia e me tenes que perdonar, pero non podo evitar. É dicir, e abrimos tal. Eu diría, a ver se somos capaces de ver como vemos Europa, a Unión Europea. Eu son un europeísta radical, que coste, unha cosa clara. Como vemos Europa no momento actual, no momento moi difícil, repito, hai unha crisis económica global en Europa, independientemente de que España sea un faro diferente, hai unha crisis ambiental, temos unha guerra no interior e tenemos ahora un Estados Unidos gobernando por un psicópata, pero que non é tonto. E entonces, nese marco, abrimos o debate, a ver se somos capaces de tal. E pido perdón, pero non podo calar. Perdona, Nicolás, que non podo calar. Non, veo que Ha falei pedido la ahora. palabra Lola. Sí, yo. Ha pedido la palabra Lola. Non me pidió la palabra. Sí. Me la pides por mí. A ver, Lola. Vale, pues, bueno, después diré mi opinión, pero antes de nada me gustaría hacer un par de matizaciones. Yo no soy contraria al gobierno español actual. Entiendo que el ponente Yo tiene que... digo Sí. con total libertad mi Sí, opinión, sí. de hecho he tratado de ser poco partidista, Pero, acepto totalmente el rebatimiento y yo me defenderé también. No, es que no es ningún ataque, es únicamente una matización. Es decir, España no tiene una política migratoria mucho más laxa o favorable que el resto de Europa, tiene una política migratoria europea. Lo que pasa es que en muchos casos, fíjate, y tú lo decías, son inmigrantes latinoamericanos, hablan español, es que son españoles, tienen pasaporte. Muchos de los que vienen, venezolanos fundamentalmente, no se les puede frenar de ninguna manera, tienen pasaporte. En Galicia, el año pasado, prácticamente la totalidad de los nuevos empleos, cuando tú restas los que se jubilaron, los que se fueron y los que entraron y haces el neto corresponde todo a latinoamericanos, venezolanos, fundamentalmente. Pero cuando vas a ver los datos hay que mirar por lugar de nacimiento, porque la nacionalidad son españoles. Entonces, quiero decir que tenemos unas particularidades que alteran mucho las cuestiones migratorias en España, entonces que no es comparable. La otra matización que me gustaría hacer es con respecto al cambio de comportamiento de Alemania, que no es ni más ni menos solidaria. Alemania le iba muy bien con un gas abundantísimo y barato ruso. No le preocupó en absoluto cuando a la Europa del Sur nos iba mal, porque lo que quería es mantener la inflación para ser competitivo en los mercados internacionales, porque vive de las exportaciones. El crecimiento, el empleo le daba exactamente igual, pero cuando le vio las orejas al lobo, porque se frenó el gas ruso. Nosotros no importamos gas de Rusia, como todos sabemos, nosotros importamos gas licuado y entonces a nosotros no nos afectó. Que me parece muy bien las políticas energéticas que se hicieron y la excepción ibérica y todo eso, yo estoy de acuerdo. Superaron las opciones. Perdón. Sí, las dos cosas, pero... Perdón, oye, es que si no... En los ámbitos que a ellos les afectaron... Por abundar en la misma idea. Sí, por abundar en la misma que idea. les afectaron y a nosotros... Entonces, en ese momento sí que entra en crisis y ahí sí que necesita de una estrategia conjunta. Pero yo a lo que quería ir, aparte de esto, es a ese futuro de Europa, y cuando presentamos, a mí casi lo que más me preocupa, por una parte, en este momento se están tomando decisiones de manera un poco forzadas, es hacer de la necesidad virtud. Bueno, pues bienvenido sea, ¿no? Pero hemos tenido que ver el peligro muy inminente, muy claro, para que Europa tomase ciertas decisiones de manera unificada, de manera conjunta. Cuando las cosas funcionan, pues nos alegramos todos mucho y vemos las cosas que funcionan bien y lo destacamos aquí. No tenemos ningún mecanismo para corregir lo que funciona mal. Y ese es el problema, porque bueno, más o menos todos vivimos en estados de derecho, respetamos los derechos humanos, pero Orbán no detiene a Netanyahu. Y no tenemos ninguna manera de hacer que Orbán, como era su obligación, detener a Netanyahu cuando pisó el suelo de su país. Y entonces, ¿qué hacemos? Nada. Eso para los ciudadanos europeos
no ve una actuación de una... Entonces, mucho que diga von der Leyen, una Europa fuerte, no lo es. Mientras las cosas van bien, pero cuando van mal no tenemos mecanismos para corregir nada. Yo sé que no se puede echar, a nadie en un momento se coqueteó, recordáis hace años con la idea de echar a Grecia, entonces decíamos, no, hombre, no, ¿cómo les vais a echar? Uno si quiere irse se va, y el Brexit lo tenemos ahí, uno se va. Se le han quitado todo. Claro, pero no se les puede echar, no se puede echar a nadie. Todos se quieren echar. Pero tiene que haber mecanismos, y los hay que ponerlos en práctica. Estábamos todos pensando, bueno, a ver qué hace Meloni cuando vaya a ver a Trump. Bueno, tuvimos suerte, no hizo nada raro, pero si lo hubiese hecho, no hubiese alguna manera de corregirlo. Perdón. No, muy fantástica, pero no, digo, pensando en el... Vou empezar pola primeira cousa que falaches da migración. Non sou experto en migración do grupo, da miña delegación, que é Juan Fernando López Aguilar, que, como todo mundo sabe, Canario. foi ministro de Justicia, é dicir, un gran sumista. Pero durante a pasada legislatura, antes das eleccións europeas, do final, o Pacto de Inmigración e Asilo, que digamos a política común migratoria, levaba 3 anos enquistado. Chegou a presidencia española, e isto porque agora adquire máis valor, e houve moita presión, e Juan Fernando exerceu moita presión na diferentes institucións porque estaba encallado, e preferimos que o Pacto de Migración e Asilo fora un pouquiño peor, pero que houbera un Pacto de Migración e Asilo, a que non houbera, porque todos cheirábamos o que podía pasar nas eleccións. E o pacto que ahora existe, e que algúns queren retocar e reformar, e seguramente tocan algo, pero polo menos é máis garantista que se o estuviéramos negociando agora. Estas cousas, claro, nos, se a xente fora a votar outra cousa, bueno, fantástico. A xente votou o que votou, non podemos, decir, non podemos tamén un pouco subvertir a democracia dicindo que non estou dicindo que foi así. Estoy de acordo totalmente con eso. Pero sí que é certo que Galicia, ou Galicia-España, tuvo unha, digamos, unha maior integridade. Nunca se coqueteou con centros de deportación, nin cousas así, nas que estamos completamente en desacordo. Comproche perfectamente de Latinoamérica, ainda que creo que veñen moitos que non son españoles, benvidos esa, moitísimos benvidos esa, e fundamentalmente España é agora un país pero unha acollida que tratamos de facela útil, pero tamén con moitas dificultades. Na segunda parte, na enerxética, é dicir, foi o meu traballo da pasada legislatura fundamental. Non? Mira, Rusia invadeu Ucrania entre febrero e marzo de 2022. E o mes de agosto, Putin xa empezou a xogar co gas. E acórdome, teño isto moi estudiado, que unha televisión, Teresa Rivera, dixera que Putin estaba con a maniza de gas, estaban subindo os precios da electricidade por culpa disso. E a xente, o PP ríase dela. Agosto de 2021, ainda faltaban meses. Que pasa? Foi xogando e tratou de doblar a vontade, Putin o que tratou é de doblar a vontade europea na resposta á súa invasión pola vía do dano económico e tal. Dicindo, bueno, vou vos minando a moral, vou vos incrementando pouquinho a pouco, entonces, como sodes tan dependentes do meu gas e non tens outra alternativa, o día que invada non vos ides opoñer tanto como queríades, porque só vivín cando invadín Crimea, a invasión de Crimea, non? Pero neste caso, pois atopouse que sí, e Alemania meteuse nunha crise, e cortouse no Stream a partir de casi un atentado, non? Pero tamén neste caso a Alemania foi voluntariamente. Quero dicir, foi Alemania que dixo, non podemos seguir comprando máis gas. Salíalle moi caro, sí, aumentaron os precios, é certo, pero tamén unha resposta, decir, estamos jodidos, pero temos que salir sin este socio de aquí. E eu comparto contigo un pouco ese que se joda a Alemania, porque a veces teño que sufrir negociando con eles, pero que se joda un pouquiño, porque a Alemania constipada sabemos, e resulta que... No, pero quero dicir, neste plano de... No, podo puntualizar porque dicen que se joda a Alemania. No, pero quero dicir, nesta dinámica que temos, digamos, de negociación, é certo, de son un panzer, moitas veces, na negociación, e ti tes que buscar alternativas, e a veces, bueno, pues que
Pero cando Alemania leva tanto tempo sufrindo isto, tamén será desigualdades internas e pasa o que está pasando contra a dereita nos países, na zona máis esta de Alemania, onde hai máis pobreza, e un caldo de cultivo tamén para a outra dereita. Isto non temos que negar. Pero creo que aí España reaccionou ben, pero estamos ante unha situación de debilidade. E dicías, vouche dicir unha curiosidade, non compramos gas ruso. Non, España empezou a comprar máis gas ruso que nunca. Moitísimo gas ruso, sobre todo de Estados Unidos. Pero tamén, por que? Porque España converteuse, curiosamente, nun país importador e exportador de gas. Pasamos a ver, como tiñamos maiores capacidades de recibir gas natural licuado, como deixou de vir por gasoducto polo oeste, empezou a vir por barcos, e eu ás veces escoito do PP que me di, non, porque España importa gas de Rusia e tal, e entón, eu dixenlle un día ali no pleno do Parlamento a esta Pilar do Castillo, que a que sempre dice, sí, moi ben, pero quen está facendo cartos é a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia é a propietaria dunha planta de regasificación a que chegan barcos cargados de gas ruso e ten as accións, é dicir, 30% de Reganosa e da Xunta. Entón, xa non volveron a falar desto porque non lles interesa. É certo que hai que reducir esa dependencia, consumimos un 20% do gas de Rusia que consumíamos. O malo que é o cambiar de proveedor, buscamos en Qatar, reganchamos con Argelia, pero quen é o principal proveedor a día de hoxe de gas? Estados Unidos. E un gas que vende o fracking, que é un proceso máis caro, que ten que vir en barco, co cual o que pagamos antes a 20 de media, ahora estamos pagando 30-35. E iso influe na nosa competitividade. De feito, que a tensión, unha das cuestións que está na dialéctica entre Trump e Putin a hora de buscar a paz en Ucrania, que estes días están ali, que tira a glosa, este día troceteo, tal, pero o que hai por abaixo, unha das cousas que hai por abaixo é como se reparte no mercado europeo do gas. Porque o que non pode permitir Estados Unidos é que ahora abra a villa outra vez dos gasoductos. Rusia ten un gas máis barato e nos carguemos toda a industria do fracking de Estados Unidos porque Europa non quere comprar. Mais cando China, desde a posta en marcha dos aranceis, desde hai 3 semanas China non importa nin unha sola molécula de gas de Estados Unidos. Parou. Entón, ahora Estados Unidos vese con unha gran cantidade exportadora de gas, está buscando en Sudamérica e tal, e quere inundar Europa de gas, pues, está baixando. Creo que incluso nos vai beneficiar porque nos vindeiros meses todos decían que vai pegar tal, vai baixar porque China non quere, non? E aí, eso vai estar nestas negociacións que teñe. Putin dirá, sí, paz, territorio e vender gas a Europa, e Trump dirá allí, bueno, territorio sí, pero gas a Europa vendo eu. E nos no medio, que se non avanzamos, se non salimos destas dependencias, evidentemente seguiremos tamén nas mans deles. China que está facendo? Pois electrificar todo o que pode, avanzar nunha autonomía cada vez máis enerxética propia, eles non teñen tampouco combustibles fósiles, son os maiores inversores do mundo en renovables neste momento. China camina a unha velocidade moi rápida na descarbonización e na electrificación, e que ahora vemos emite moito, sí, pero non vemos como vai ser a película, que vai pasar na película a partir de agora, onde China cada vez vai ser máis autónoma na enerxía, que terá diferentes partners no mundo, pero non dependerá dun solo, non? E iso é o que estamos vivindo nestes momentos. Por lo tanto, que creo que hai cousas que igual aí non estamos vendo, pero que están pasando e que van determinar boa parte do noso futuro. E no proceso de decisión totalmente de acordos, hai que facer unha reforma que é acabar con unanimidade. Só podes acabar con órgãos na medida que acabes con unanimidade no Consello a hora de tomar certas decisións. Que es antinatural, además. Sobre todo pensando en ampliar. Lola, perdonas, porque no, entendo que... No, ella no tocamos as materias primas críticas. Non tocamos moitas cousas. Isto é complicado, porque este tema dá moitos temas e eu quero cortar, porque se non me lío, vos quito tempo. Porque tocaches un tema que me parece fundamental na Unión Europea, que é a toma de decisións. Javier. Javier. Bueno,
Muchas gracias por la exposición. Me gustaría, ya que esto es una mesa de debate, plantear algo así como que yo hiciese el abogado del diablo. Perfecto. Sí, porque esto siempre anima la cosa, ¿no? Y yo lo que observo es que sobre la situación europea, y muy en concreto sobre la guerra de Ucrania, hay una serie de posiciones que están defendidas por intelectuales europeos de primera fila, por ejemplo Emmanuel Todd en Francia, o Luc Ferry en Francia, Alfredo Jalife en México. Aquí es especialmente beligerante José Zorrilla, que fue en Georgia nuestro embajador, y es una persona cuya competencia intelectual yo admiro mucho. Entonces ellos le dan una vuelta a esto y plantean que en el fondo el problema que tiene Europa respecto de configurar un futuro que se atenga a los valores europeos, que en principio todos defendemos, no es el imperialismo ruso, es el imperialismo americano. Entonces me gustaría dar algunos datos que tratan de avalar esta tesis. Y los datos son los siguientes. En 1962, como todos sabemos, hubo la crisis de los misiles. Bueno, yo no sé, en fin, no querría decir datos que ya conocéis, pero tengo que apoyarme en ellos para justificar este otro relato, ¿no? ¿Qué es lo que supuso la crisis de los misiles? Supuso exclusivamente una cosa, que Estados Unidos no aceptaba en su frontera el armamento nuclear. En cambio, tenía sus misiles Júpiter en la frontera turca. Y por eso, la solución final, ya la conocéis todos, se hizo además con la exigencia por parte del gobierno de Kenia de que el toma y daca de yo retiro las bases, pero tú desmantelas los misiles Júpiter de Turquía, no tuviese acceso público. De tal modo que en la propaganda estadounidense yo pudiese asumir que he ganado, cuando en el fondo había perdido. Pero la posición seguía siendo la misma, es decir, nosotros no queremos misiles en nuestras fronteras. Llega el año 1990 y la unificación alemana. Reunión, bueno, tengo aquí, en fin, os puedo dar las páginas y las fuentes y estas cosas y tal, ¿no? Vale, James Baker y John Maddox, que era el embajador de Estados Unidos en la Unión Soviética, siempre han aceptado que en la reunión que tuvieron con los representantes soviéticos garantizaban que no hubiese expansión de la OTAN al este. Esta era la contrapartida de permitir que una parte que forma parte de bloque soviético pasase sin más a la unificación alemana. Por cierto, esto no es una cosa menor, porque Alemania, como sabemos muy bien, es la responsable de dos guerras. Hablamos de la amenaza de Rusia. Bueno, en la historia de Rusia, Europa ha amenazado a Rusia constantemente. Rusia ha tenido guerras con Turquía, con Suecia, con Polonia, y con Alemania y con Francia. Los polacos pueden estar tan preocupados del rearme alemán como del rearme ruso. Exactamente lo mismo. Exactamente lo mismo. De hecho, vivieron un reparto de Alemania y Rusia. 3 veces. 3 veces. Bueno, vamos con la expansión de la OTAN. 1999. Polonia, Hungría, República Checa. 2004. Bulgaria, Estonia, Letonia, Lituania, Rumanía, Eslovaquia y Eslovenia. 2009. Albania y Croacia. 2017. Montenegro. Aspirantes 3, Bosnia y Herzegovina, Georgia y Macedonia. ¿Qué pasó? Que Grecia se oponía a que Macedonia ingresara. Entonces hubo que cambiarle el nombre. Y pasamos a llamarla Macedonia del Norte para permitir su incorporación en el 2020. 2023, Finlandia. 2024, Suecia. No tengo que deciros dónde están situados estos países. Si vamos poniendo banderitas, lo que tenemos es a Rusia rodeada por la OTAN. Totalmente rodeada por la OTAN. Vamos con los gastos militares. Estados Unidos tiene 45 bases en Alemania. Sí, Alemania es un protectorado estadounidense. Por cierto, sabemos hoy en día, perdonad que yo soy así muy entusiasta y tal, pero no os asustéis que voy a caer pronto y además creo que se escucha. Pero realmente debo confesar que me asombra muchísimo que este otro relato no comparezca en ningún medio sistémico español, porque yo escucho muchas radios, leo muchos periódicos y nunca aparece. Es una cosa religiosa, porque ahí, cuando hablamos del control... Tienes que leer prensa minoritaria. Por eso dije sistémico.
O, por ejemplo, No, eso dice sistema. por ejemplo, a este. Vale, muy bien. Estados Unidos, gasto militar. En 2023, 931.924 millones de dólares. Solo el gasto combinado de Alemania y Francia es mayor que el de Rusia. Queremos rearme, no sé por qué, pero si estamos gastando más que Rusia. Bastante más que Rusia. ¿Queremos disuadir a los rusos de que nos ataquen? Hombre, esto es una broma. Primero porque tienen armas hipersónicas, que solo tienen ahora mismo Irán, China y Rusia. Y en segundo lugar, porque... Perdón. ¿Te puedo decir una cosa? Sí. Estoy al 100% de acuerdo con tuyo. Bueno, yo estoy solo dando datos. No, digo... Pero es que si no se entiende la cosa. No, ya, si no se entiende intenta la cosa. centrarte en lo que estás tocando ahora. Sí. Es decir, el presente de Europa y el futuro de Europa. Te Claro, entiendo, pero- y estoy de acuerdo. Pero el presente de Europa, es que lo dije antes, dije, es que el problema no es el imperialismo ruso. No. El problema es el imperialismo americano. Es que aquí de lo que se trata es de que lo que daba un golpe en el tablero de la geoestrategia mundial es lo que plantea Scholz, es acercarse a Rusia. Esa es la cuestión. Y eso es lo que Estados Unidos no va a permitir nunca. ¿Por qué? Porque obviamente hay un mercado de 550 millones de personas con un capital formacional extraordinario y Rusia tiene todas las materias primas que nos hacen falta. Esa es la cuestión. Y entonces pasamos de ser subsidiarios de... China tiene. No, te lo vendo. Rusia tiene una densidad de población de 9 habitantes por kilómetro cuadrado. ¿Qué cojones va a invadir Rusia? 9 habitantes por kilómetro cuadrado. Dentro de toda la relación de países del mundo está en densidad de población de 240. Tiene 16 millones de kilómetros cuadrados. Cuando Rusia se plantea la invasión de Chequia, moviliza 1,5 millones de combatientes. Cuando se plantea la invasión de Ucrania, o la guerra contra Ucrania, 125.000. Bueno, pero es que son los datos. Y si Ya, no, pero digo, Entonces, tiempo complicado. de lo que se trata es de que hay que plantear un discurso alternativo, porque no comparecen los medios. Y la cuestión está en cómo nos libramos de la consideración europea de ser un protectorado para no aliarnos con Rusia, que es lo que quería Estados Unidos después de la guerra civil. Y solo acabo con un dato. Estados Unidos se gastó 8 trillones de dólares. 8 trillones de dólares en la guerra. Tengo el historiador americano que tiene dato. ¿Crees que no hay retorno? ¿Crees que un Estado se gasta 8 trillones de dólares sin pensar que no va a haber retorno económico? Sí. Mira, es decir... Bueno, ya está. Perdona No, en violencia, absoluto. perdona la violencia. Te diré que coincido bastante contigo. A ver si somos capaces de sintetizar. No, pues eches na mesa dous temas importantes relacionados con Europa, que se entende por a defensa de Europa e que pasa con la guerra en Ucrania. Entonces, si nos centramos en ese tema, mellor, porque é verdad que é un tema que pode darnos para 1000 cousas. Non digo un pouco para centrar o tema, non sei se estás de acordo. É dicir, eu estou de acordo co 90% que dixeches, se eso te sirve, co 90%. Pero agora digo... Eu co 10. Bien, pues mira, 90 más 10 son 100. Me refiero, entramos, como se trata de Unión Europea, es decir, hay o tema, por ejemplo, da defensa e o tema, por ejemplo, de Unión Europea na guerra en Ucrania, por ejemplo, non sei, para... No, eu sí que todos os datos históricos que destes eran totalmente certos, pero non coñezo ningún deses países que non tomara esa decisión dun xeito democrático. Bueno. No? É dicir, ninguén entrou na OTAN porque lle dixera un tipo tes que entrar na OTAN. Pero no es esa la cuestión. No, pero eso é No importante. es esa la cuestión. No. La cuestión es que... No, eu entendo que isto é importante. É dicir, desde os meus valores, Non que son hubo referendos. Venga, sigue. Sí, moitos países houve referendos ou os congresos decidiron. É dicir, ti vas a Polonia, que entrou na OTAN e pregunta se queren estar na OTAN, que non fai falta referéndum, que faca 85, 90%. É dicir, todos eles, non? Pero mira, para mí é un dato fundamental. Primeiro, Putin é unha tiranía. Estados Unidos ata agora mostraron máis ou menos ser unha democracia con todos os defectos e nós que fixemos, tamén os europeos somos culpables de que despois da Guerra Mundial subcontratamos a defensa. Aforrámonos moitos cartos para o noso modelo social, que dedicamos o noso modelo social, porque tiñamos un paraguas que ti dixeches, Alemania e Francia gastan máis que Rusia, pero Rusia ten algo que
que é moito máis disuasorio que calquera cousa, que é un poder nuclear, e que Europa ten uns buquiños en grande medida polo paraugas norteamericano, que podese retirar, como se está vendo, que igual non pode durar todo o tempo. Tanto nos necesitamos as nosas respostas. Pero, a pesar de todo o que dis, non coñezo ningún país da Unión Europea que invadira outro país nos últimos, desde que existe o proxecto europeo, desde que España está, non quero ir máis para atrás. Ningún. En cambio, Rusia entrou en Crimea e agora entrou en Ucrania e se bombardeou Kiev, non? Que lle molesta a Rusia ou a Putin? Hai que entrar Estados Unidos. Bueno, sí, pero eu falo de Europa, claro, Estados Unidos bombardeou a todo Irak, e non compartimos iso. Non, pero que eu non entro na dinámica, eu non falo de que sean bons e malos, eu falo do interés de Europa. Pero sí que sei unha cousa, os ucranianos, xa antes da invasión de Rusia, querían ser europeos. Querían da Unión Europea. Por eso, Zelensky gaña as eleccións contra outro candidato que era prorruso. E gana Zelensky porque é pro-europeo. E unha das aspiracións de ucranianos, Moldavia, decir, Trump quere anexionarse Canadá, Groenlandia, o que quer. Pero a Unión Europea pasa de outra cousa, que moitos queren ser da Unión Europea. E iso pasa con moi poucos sitios, que queren participar, queren ser libremente, decidir libremente participar, como quere ser Ucrania. E isto, eu non creo que teña que ver tanto co sentido da seguridade, da defensa das invasións, sino cos valores. E é que Putin quere facer impermeable a Rusia aos valores europeos. E cada acercamento deses valores, xa non falo dos territorios, falo dos valores, é o que lle pon dos nervios, e a que aparte da emoción, a invasión, os seus afáns imperialistas antes. Eu non sei que vai ser a Rusia posterior a Putin. E outras Rusias con que nos levaron millón. Pero isto é unha Rusia beligerante con Europa, fundamentalmente con Europa. E agora temos un presidente dos Estados Unidos que é fundamentalmente beligerante con Europa. E nós estamos no medio. Por tanto, nós temos que tomar algunhas decisións. A mí non me gusta aumentar o gasto militar. Eu me din que iba a ter que defender igual, mellorar a seguridade e defensa, e estamos todos. Pero sí que entendo solidaridade. É dicir, é certo que Polonia foi máis invadida por alemáns que por rusos. Eso non é innegable ao longo da historia. Pero ahora o medo de un polaco, e hai que entender a cidadanía de cada país, porque tamén hai unhas soberanías, por eso tamén as decisións. Gustaríamos tomar unha decisión europea, pero hai soberanías de cada país, e cada país defende as súas. E nos tratados chegan hasta onde chegan, o que falábamos, non? Teñen un tope, e hai unhas soberanías que teñen que ver coas seguridades do país, coas decisións autónomas. É dicir, estar na Unión Europea non significa estar na OTAN, é algo que toma cada país estar ou non. Ahora coincide prácticamente o mapa, pero un momento que non coincidía tanto. Suecia acaba de entrar. E Suecia por que entra? Porque ten medo a Rusia. Porque o sueco, o cidadán sueco, ten medo a Rusia. É dicir, os cidadáns. O problema é que non percibimos que é a cidadanía que se sente amenazada. É dicir, probablemente na fronteira alemana e polaca, hasta hai 20 anos, falarlle un alemán era falarlle do demo, e van chegar aquí e tal, pero nesa mesma fronteira, agora en día, hoxe en día, que lle teñen medo é que entre a Rusia por aí. Por lo tanto, é certo que o que pasou nos últimos 70, 80 anos ten que influir, pero que o panorama coa chegada de Putin, que ten un afán claramente imperialista, ten cambiado moito. Eu creo que ten cambiado moito. A mí creo que me gustaría moito máis ter unha Europa, democracia e tal, con recursos de Rusia, que é certo que dixo, eu sí que non coincido, Rusia ten moito máis recursos naturais que calquera outro país do mundo. Pasa que, claro, pois non teñía capacidade de explotarlo. Pero bueno, esa é a miña percepción. Eu creo tamén que, claro, que invadeu, que se meteu hasta en Kiev, foi Rusia. E eu non lle compro isto que dice, ni Trump mose, decir, no, hai que regalarlle a trociños. Un día regalas isto, outro, e está lle poñendo incentivos a que o siga intentando.
No, yo estoy callado, solo estoy gesticulando. No, es que si no... Podré gesticular. No, si tú totalmente algo que fale, que Sí, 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 réplica... no. No, es que me refiero a que si no, que es terrible, que me tienes que perdonar si son un pelín así. No, pero puedes pedir ¿Qué? la palabra para... Sí, para replicar, claro. Claro, no, me refiero, intento que todo el mundo pueda participar. Sí, claro, Y claro. claro, pero Y yo- no vale, pero no vale Falamos de máis cousas que de impedir... Rusia e No, Ucrania. No, pero no puedes impedir que os fale, Pero porque se esto puede aquí repetir todo lo que haga falta. es coordinar. Pidiendo la palabra. punto. Sí, pero, bueno, me calo. Son coordinador. No, que me calo por un tema. A ver se conseguimos acertarnos tamén no presente e no futuro de Europa, que sí, é certo que dices tú, o presente está condicionado polo pasado. E estou totalmente de acuerdo. Sí, yo tenía un montón de preguntas, pero voy a empezar solo en esta intervención, pues si me da tiempo, continúo con la más paradójica. Bueno, yo respecto a Europa, siempre, desde muy pequeño, siempre fui partidario. Yo con De Gaulle solamente coincido en dos cosas, con el general De Gaulle, como es lógico, claro. Una, el que convocó a la lucha contra el nazismo desde la BBC y para Europa, y dio, digamos, nacimiento, no porque la fundara, sino porque la gente se movilizó, a la resistencia francesa, que estuvo llena de españoles, ¿no? Y otra, en su afirmación, que decía que había que buscar la Europa desde el Atlántico a los Urales. Y sigo estando de acuerdo con eso. O sea, porque ahí tenemos una contradicción que hay que resolver, que estuvo a punto de resolverse, de ponerse en marcha, cuando Gorbachov hizo toda la nueva política, cuando Gorbachov se plantó en Estados Unidos a ver a Reagan y le dijo, yo quiero el desarme completo nuclear, y le sorprendió tremendamente. Entonces Reagan entró en pánico y los yanquis empezaron a prepararse para cavarle la tumba debajo de los pies a Gorbachov, que es lo que hicieron con ayuda de europeos también. Es decir, si recordáis, es cuando, por lo menos los menos jovencitos, cuando Gorbachov hablaba de la Casa Común Europea, y para él eso era la Unión Europea. Él lo tiene escrito, lo tiene discurseado, etc. Entonces, en el medio pusieron un payaso. Eso lo hizo Estados Unidos y el Partido Demócrata. Por ejemplo, Clinton, veis filmaciones en donde emborrachan al otro, al Yeltsin, de las narices y le hacen firmar allí una serie de acuerdos, una serie de cosas, que fue deshacer lo que el Gorbachov, que se fue, a mí me impresionó mucho, porque eran las épocas en las que ya Felipe González no salía de la Moncloa, y me impresionó mucho y me emocionó ver a Gorbachov, y me daba una envidia loca, discutiendo, no sé si en Lituania, en Estonia o en Letonia, pero en uno de los países bálticos, en una plaza allí, discutiendo, rodeado de masas que le gritaban y que le decían, y el tío discutía. Pero bueno, aquello se fue. La paradoja en la que creo que se encuentra Europa, y no sé cómo la percibís desde Europa y cómo se percibe allí, es que, si recordáis, en el año 45 Europa es liberada, y es liberada por las potencias aliadas. Fundamentalmente también intervino Gran Bretaña, evidentemente, que además fue la que consiguió meter en la guerra con argucias. La del bombardeo de Pearl Harbor fue una argucia, evidentemente, urdida por los británicos. Gran Bretaña tuvo importancia en el tema, pero las dos grandes fuerzas que participaron en la liberación de Europa, aparte de Gran Bretaña, fueron Estados Unidos y Rusia, la Rusia de entonces, la Unión Soviética. Y curiosamente, ahora nos encontramos en una situación paradójica. Y es que Europa, desde mi punto de vista, bueno, después vino toda la Guerra Fría, vino no sé qué, y vino la Europa que acata el paraguas de la seguridad de Estados Unidos,
la Europa que acata una OTAN hegemonizada por Estados Unidos, que es imperialista desde que nos ganó Cuba y Filipinas. Gore Vidal lo cuenta muy bien en una de sus novelas, Imperio, se llama precisamente, además con pelos y señales y con más datos que incluso que los que traía Javier. No los dije todos, Bueno, ya lo para sé, que pudieras decir ya lo sé, pero los tenía. No me estoy metiendo contigo. No. ¿Me permites una cosa solo? Rusia con 25 millones de muertos en la Segunda Guerra Mundial. Sí, no. 25 millones de muertos. Sí, yo estoy apoyando precisamente. Estoy diciendo que Rusia fue una de las principales. Por eso se quedó con lo que se quedó. Además, que por cierto, se equivocó mucho al hacerlo. Y lo digo viniendo del Partido Comunista y con el puño en alto. El izquierdo, ¿cómo no? El derecho, no el izquierdo, que es lo que levantamos los socialistas. Yo sigo levantando el derecho. O sea que lo digo desde ahí, de haber vivido todo eso y de tenerlo muy, muy dentro. Y todavía me sale muchas veces, o sea, no me oculto. Creo que muchos me conocéis y sabéis que no me ando con tonterías de disimular no sé qué. Ahora nos encontramos con la paradoja de que nos encontramos otra vez con Estados Unidos y Rusia, que nos van en contra de su voluntad, porque estoy de acuerdo con lo que decías, que las dos se quieren cargar a la Unión Europea. Lo han dicho además, claramente. Y bueno, por lo menos Trump ha tenido las narices payasas de decirlo. Pero Biden, y sobre todo su secretario de Estado, Blinken, no lo decía, pero también estaba por la labor, evidentemente, y todos los anteriores. Además, curiosamente, los demócratas, el Partido Demócrata de Estados Unidos, que sería con el que yo creo que la mayoría de los que estamos aquí simpatizaríamos, teóricamente por lo menos, yo creo que incluso son más imperialistas que los republicanos. Es así. Pero bueno, eso era una pequeña digresión. Ahora Europa se encuentra con la situación de que, por mor de esas dos potencias, tienen la ocasión de poder elegir su libertad. Y elegir su libertad es muy fuerte, porque eso sí se ha dado cuenta del tema de la defensa. Creo que hay mucha gente despistada, empezando por la presidenta de la Comisión Europea, o de los 800.000 millones que copia de la OTAN, así porque le han hecho las cuentas y tal, cuando el tema de la seguridad, yo también siempre hablo de la seguridad y de la defensa, no hablo del rearme, el tema de la seguridad europea tiene que pasar por Europa. Y tiene que ser consensuada por Europa de forma que hasta se repartan las fábricas, las investigaciones tecnológicas, etcétera, y se haga un buen pool. Es decir, yo hago, tú contribuyes con esto otro y tú ensamblas. Y el que ensambla una cosa está investigando la otra. Yo creo que tenemos que ir por esos caminos para hacer una buena defensa y seguridad europea de verdad. Claro, y eso cuesta tiempo, eso no se inventa en 3 días. A lo mejor nos vamos a tener que apoyar con mucho cuidadito en Gran Bretaña, en Reino Unido, entre otras cosas porque también es potencia nuclear, aunque no sea tan grande como las otras 3, pero y de hecho ha sido muy sintomático que quizá porque están los socialdemócratas gobernando, que se ha sumado rápidamente Gran Bretaña a esta posición. En este momento en la OTAN Estados Unidos está solo prácticamente. Esa es una realidad. La realidad que a lo mejor tendríamos que aprovechar para esa liberación. Es decir, y mi pregunta, y termino, es decir, ¿qué conciencia hay en Europa? Por cierto, estoy de acuerdo con lo de la no unanimidad en la toma de posiciones, porque eso nos lastra tremendamente. Es decir, tenemos que inventarnos algún subterfugio que siempre se los ha inventado la Unión Europea y por eso ha salido adelante. Y se los inventó la Comisión anteriormente cuando no era Unión Europea. ¿Cómo se está viendo y viviendo? Porque yo creo que aquí en España hay mucha gente que esto que estoy diciendo lo ve
y lo vive y dice, no, es el momento incluso de quedarse en la OTAN. Es decir, los que no hemos tenido muy claro siempre eso de estar en la OTAN, es decir, no, claro que nos quedamos. Mira cómo Canadá se arrima, mira cómo Australia se lo piensa también, mira cómo Gran Bretaña, a pesar del Brexit, vuelve a estar tal. Pues a lo mejor es el momento de decir, bueno, pues una OTAN distinta. No, la OTAN de la Guerra Fría ya no tiene sentido, y mucho menos después de que Trump acaba de decir que puede aliarse con Rusia, muy bien. No con Rusia, sino con Putin, claro. Que habla de Rusia, pero está hablando de Putin, que no es lo mismo Rusia que Putin. No. Aunque Putin la domine, pero no es lo mismo. Pero también es cierto una cosa, es decir, sí existe una guerra en Europa que es distinta de la guerra de las guerras yugoslavas, porque hablamos de la guerra de los Balcanes, pero la guerra de los Balcanes fue en la primera quincena del siglo pasado. Es decir, las guerras yugoslavas efectivamente fueron en Europa, pero fueron entre ellos prácticamente. Ahí se coló la OTAN apoyando las posiciones de la ONU. Fue una apoyatura medio legal y entró mal, bombardeó la embajada de China, hizo barbaridades, pero de todas formas se terminó con 3 o 4 tiranos que también lo eran. Bien, entonces, ¿cómo se está viviendo en Europa? Es decir, porque yo lo que veo es que, por ejemplo, aquí en España sí vemos bastante esto, pero yo eso no lo veo muy clarito en toda la Europa del Este, por ejemplo, o incluso en Centro Europa. Es que... Y sería una oportunidad